día, bo día. Bueno, imos a continuar cos exercicios que tiñamos na aula virtual. Imos polo exercicio 3 das follas de cálculo. Levamos todo o ano ca suite de Google. E aí manexan o procesador de textos, unha folla de cálculo, e que non poden terminar a eso sin saber manexar os programas ofimáticos. Podemos sentarnos onde queramos? Podes sentar onde queirades. Abrimos e pechamos sesión de cada vez, dá exactamente igual o ordenador que usedes. Levamos anos hackeando o control parental do móvil. Isto difícil non é. Está ben, é útil, pero... Cada quen ten unha conta de Gmail. Logueas, entregas o traballo e queda todo subido na nube. Neste caso, imos xa calcular as medias que fixemos o outro día no exercicio 2 e ímolas representar nunha gráfica de barras, onde podamos apreciar tanto o resultado das notas como a media delas. Podedes ir empezando ese exercicio e entregando na aula virtual. Ei, mira isto. Víctor non pechou a sesión onte. Pero que faz? Que vai facer? Non che chegou? Pero non o tes? Por aí? Pero mira ben, mira no spam, que igual che chegou a spam. No, envieicho onte. Miraches en spam seguro? Mira, a ver, espera. A ver, descargo eu e envíoche por WhatsApp. Xa me debes un café e unha tortilla na de Javi, polo menos, eh? Veña, chao, chao. Hai xente que xa está ao borde da xubilación e que lle dá igual correo o que sexa. Eu creo que nin mirou o correo. Pero non pasa nada, eu envío yo e xa está. Sobre o outro día. Hola, Luisa. Levo desde onte dándolle voltas ao que falamos no corredor. Non sei se foi o xeito no que me miraches ou que simplemente és a única persoa que parece entenderme neste sitio, pero sentín algo que non sentira nunca. Sei que és a miña profesora e que isto soa a tolemia, pero non podo evitar o que sinto. Aqueles minutos falando contigo foron o mellor que me pasou en moito tempo. Só quería que o soubeses, aínda que non saibas que facer con este correo. Víctor. Víctor. Víctor é un alumno co que non falei na miña vida. Claro que, bueno, aquí os adolescentes teñen moitísimos problemas. Eu que sei. Álvaro Ferllo, Coagliata, Altimilla, Dani Barcia, Arnau Comas, Ricky... Intentamos controlar o uso de internet. Se os deixas, enseguida se meten nas redes sociais ou no Instagram ou se poñen a xogar nos programas online. Non sabía que facer. Xa sabes que ás veces os profesores en estas cuestións estamos un pouco vendidos e púxome un pouco nerviosa. Eu non quero que pensen que teño nada con ese rapaz. Aquel día que nos cruzamos polos corredores, ese día deixoume porque é que el non se sentía nin incómodo. Non entendí nada.
A ver, estás segura de que ti non lle diches pé a que poidese interpretar algo? Begoña, pero ti que pensas, que perdín a cabeza? Teño 2 fillos, estou casada con Carlos que ti que o conoces perfectamente. De verdade, oposición en 3 meses. O sea, en que momento pensas que se me vai ir tanto a cabeza? A ver, eu non digo iso, pero teño que preguntar. Aqueles minutos falando contigo foron o mellor que me pasou en moito tempo. Falaches a soas? Penso que non. Non. Penso que non. Non. Isto pode ser moi serio. As preguntas hai que facelas. Eu quero a moito, é boa rapaza, pero hai protocolos. Isto pasa sempre. E nas noticias o que sae despois era moi boa persoa, sempre saudaba. Ás veces, a autoridade e a simpatía poden confundirse. Ás veces, con tanta rede social, xa non sabedes distinguir o que é real. Eu non entendí absolutamente nada. En orientación sempre falan do futuro. Eu quero ser youtuber. Ás veces os adolescentes fan como que non entenden para protexer a quen lles gusta. Vamos a ver, eu non falei con ese rapaz na miña vida. A IP dende a que se enviou o correo non coincide coa IP dende que o alumno enviou a tarefa. Era imposible que estivesen nos 2 sitios ao mesmo tempo. Alguén usou a súa conta. Sempre lles digo que pechen sesión, pero nada, animaliños. Puedo no entrar, no puedo. Joder, que no puedo. No puedo. Onde queramos? Ah, pero non temos sitio fixo. Dá exactamente o... Como me sigas mirando te pego. Que me pone nerviosa, canalla. Levamos anos... Caten. Os programas de... Non fa, é que teño que estar enfadado. Salíme un pouco da actriz da galega. Buah, me estoy liando solo. Es que me desconcentré un poco esto. Que no puedo.